Bueno, vou actuar de mantedor desta reducida mesa de clausura. Teño, en primeiro lugar, que dar as grazas, vou invertir a orde que preguei na introducción, e agradecendo a presencia do público. Sin a vosa presencia, sin o voso interés ano tras ano, isto que aquí se fai é escribir sobre a auga, non ten relevancia ninguna. Entón, en primeiro lugar, realmente, moitas grazas na miña calidade de responsable do coordinador científico. E logo, evidentemente, teño que darlle as grazas ao fixen na inauguración deste encontro, pero é de cortesía, de mera educación, volver a reiterar o meu agradecemento ao Concello de Boiro pola súa constante polo seu constante apoio a esta actividade, pola valentía, xa yo dixen privadamente ao señor alcalde, pola valentía de asumir o retorno a estes encontros, non agora, que máis ou menos, bueno, vamos xafando da pandemia, sino no momento en que estas cousas se teñen que encetar. Hai 6-7 meses que cando non estaba tan clara a cousa. Por lo tanto, en primeiro lugar, moitísimas grazas, señor alcalde. Moitísimas grazas, que espero que estea por aí, pero con estas luces é imposible saber quen está. Moitísimas grazas a María Outeiral, a concelleira de Cultura, que evidentemente, bueno, nos estamos movendo no seu campo de actividade por delegación do señor alcalde. E pola mesma razón que acabo de mencionar, é dicir, por ese apoio, por ese entusiasmo, por esa calidez con que se recibe aquí en Boiro aos ponentes, bueno, por todo o entusiasmo a hora de organizar unha cousa que é máis complexa realmente do que parece. E, naturalmente, me parece que non está, porque está sempre fora, evidentemente, a Víctor Barbeito. Personalmente, como coordinador científico, xa lle anuncio a esta asamblea que, se non fose por Víctor, penso que eu sería incapaz totalmente de levar adiante esta iniciativa. Creo que compoñemos unha diarquía, en termos políticos, unha diarquía asimétrica, na que realmente a parte máis importante é a de Víctor Barbeito, por lo tanto, quede aquí dito máis outra vez. E, bueno, simplemente decir un ata logo. Espero que non nos golpeen máis crises, máis epidemias ou pandemias ou guerras, ou, oh, Dios mío, guerras non. Que acabe a única guerra que temos en Europa, que non son tempos realmente para resolver as cousas a paus. E que podamos vernos no 16º encontro no ano 2023 co éxito, co entusiasmo que agora podemos percibir no ano 2022. Máis nada, moitas grazas. Bueno, bos días a todos e a todos. Antes de nada, ya Ramón, as gracias por coordinar tamén estes encontros, darlle as gracias aos patrocinador, á Diputación da Coruña. Ahora mesmo acabo de estar co presidente da Diputación, o caso que, bueno, non pudo vir, que queríamos que estuveres aquí porque tiña outro compromiso. Darlle as gracias á Diputación da Coruña, aos organizadores, a Alma Mater, que é a concelleira de Cultura María Outeiral, e máis Víctor Barbeito, os coordinadores deste evento e os colaboradores, non? E, como non, como decía Ramón, a todos vos por estar hoxe aquí. Bueno, hoxe e no día de
de onte. A verdade é que é un orgullo para Boiro albergar este encontro arqueolóxico do Barbanza e, como decía Ramón, sin vos isto non sería nada. Espero que pasasen un bo fin de semana, que lle gustase tamén o noso pobo, que volten, ben para os encontros, ou os invitamos a vir nun fin de semana cando vostedes queiran para disfrutar da nosa terra, da nosa paisaxe, da nosa gastronomía, das nosas actividades. E, bueno, como decía Ramón, esperemos, e eu creo que sí, porque son moi positivo, que nos vexamos o próximo ano aquí en Boiro. E, como non, tamén darlle as gracias aos relatores e as relatoras que estuveron neste 15º encontro pois dando o máximo de sí para que isto fora pois un éxito total, que creo que sí que foi, polo que me traslada. Quixera estar máis tempo tanto onte como hoxe, pero, bueno, por motivos da xenda non mo permitiron. E, sin máis, darvos as gracias a todos e hasta o próximo ano. Moitas gracias.